Pois ben fermoso este percorrido por Lobios, nos seguimos coa artesá e palilleira Josefina Campaña, que mestura o encaixe de Camariñas con outras disciplinas artísticas, como vemos a pintura. Tiña o reto de facer un mantón durante o Quen anda aí, e como está a quedar isto, Espectacular. Xa vai tomando forma, Eu creo que sí, verdad? Está todo nesa cabeciña porque ela di que ven co patrón perfectamente claro, porque non lle gusta a improvisación, pero sí que se fai todo a man alzada, é dicir, non utiliza un calco nin nada. Nada. Vas creando así sobre a marcha. Según me vai ocurrindo na cabeza, eu vou pintando o que eu vexo na miña cabeza. E a verdade é que é unha pasada, de verdade. Encanta. Estamos Pois sí, a disfrutando. verdade é que sí. O do encaixe, bueno, está nas raíces de Camariñas, está no ADN. O da pintura, onde o descubriches? Na estrada? Mira, da pintura, eu, cando era pequena, encantaba facer as típicas postales de Navidad que facemos no Sí. colegio. Sí. Entón, eu sempre facía unhas postales aí maravillosas. Sempre me gustou pintar. Que pasa? Que eu deixei moi aparcado cando empecé a palillar. Porque mamá Lola, con 6 anos, me dixo a palillada. Deixei aparcado un pouco a pintura. Con 6 aniños xa palillabas? Sí, aos 6 anos empezamos a palillada. Hai nenas que empezan moito máis tarde, pero en Camariñas, naqueles anos 80, eu nací no 74, se pode dicir os anos. Mira, En os 80... teñense que dicir, claro que non o sí. digas. En os 80 fui cando empecé a palillada e realmente non me gustou a primeira idea de ir a palillada. Eso, unha nena de 6 anos ir a palillada despois do colegio era horrible. Querías ir a xogar, querías ver os dibuixos, pero despois fui collendo o gusto e realmente fui me dando cuenta que o palillo é algo increíble. E menos mal que Claro lle que collecho gusto porque mira de que peciña. É que eu xa estou, claro, xa estou en outra. Estou xa buscando posibilidades. Mira, de unha peciña como esta, como pode Moi cambiar Nadal, totalmente. Mira. Aí o pos, Pois. e mira ti. Pois sí. Cambiei É totalmente. algo así como Encántame, Claro, porque todo isto é Qué encaixe. bonito. Todo encaixe. Todo Todo encaixe feito- pintado. Eu encaixe. repito, nunca vin un encaixe pintado. Mira, hai veces que, por exemplo, non é que sea pintado. Por exemplo, hai pezas que fajo en fíos especiales e despois o adaptarlle o tul ou o que eu queira, por exemplo, como esta mariposa. Ai, que as bolboretas son preciosas, Esta é unha mariposa, é un broche, vale? Entonces, eu fajo Bueno, encaixe... un broche, pero pode ser un tocado Un tamén. tocado. Quero dicir, é Sí, que sí. teñen moitísimas Moitísimas. posibilidades, non? Entonces, eu acoplo o encaixe, acoplo o tul, e aí é onde pinto o tul. Sabes? Non é que pinto o propio encaixe encima, senón Porque o o tul. encaixe, estamos vendo aí que xa o fío ten Sí, sí. varios colores. Sí, Víamos sí, sí. vermello, aí ese dourado. Todos os fíos que vedes son fíos que busco por todo o mundo, así que claro, porque é moi complicado conseguir fíos destes colores. É que vos, se vos foron as mans para as bolboretas, para esa gargantilla, pero a mí me parece espectacular esta estrela de mare. Eso é enfocado á miña vida, porque eu veño dunha familia moi mariñeira, de aí o nombre da miña firma Ondas do Mar. Meu pai era mariñeiro, meus tíos... Moi bo mariñeiro, teu pai foi toda a Moi bo vida. mariñeiro. Sí, Entón, claro, esa estrella vai enfocada un pouco á vida mariñeira do noso povo. Claro, e Ondas do Mar na estrada, nun concello que non ten mar, supoño que será un atractivo máis, non? É un atractivo máis porque a xente di, madre mía, Ondas do Mar, de onde ven isto? Que é isto? Pregunta eu, pois mira, ven dunha vila mariñeira, o sea, dun pueblo mariñeiro. Entón, a verdade que a xente sí que se asoma, sí que pregunta, e sí que lle gusta, sinceramente, a día de hoxe, o encaixe empeza a gustar e moito, moitísimo. E que lle quedaría por facer mantón? Mira, faltalle a parte de fora do encaixe, porque leva unha mariposa de encaixe dourada. Vale? Despois enfoquei un pouco as flores en tonos dorados e verdes, faltalle o encaixe ao redor, porque leva o mismo encaixe deste color. Pero vaya xoia, entón, non? Eu Estamos creo que falando dunha prenda, vamos, Única. isto, efectivamente, que artesanía. Non sei se a xente xa se fai cargo, empeza a facerse cargo de todo o traballo e de todo o valor que ten unha peza de artesanía, ou aínda con isto dos prezos, séguense queixando. Bueno, a día de hoxe sí que a xente empeza a querer cousas artesanas. Claro que as quere, pero claro, o artesano leva moitas horas. E hai xente que dice, boa, madre mía, que precio, pero claro, dunha vez que empezas unha peza hasta que termines, poden pasar o que sei, ao mellor 100 horas ou 150 E horas. aquí hai dúas opcións, ou ben amercas a algunha artesana maravillosa como a ti, ou ben aprendes a facela para ti mesma, Mais que complicado. tamén das obradoiros e clases, non? Como, Pois sí, como isto. Pois sí, mira, a verdade é que é verdade, ou me compran a min, que sería maravilloso, ou senón asisten ás miñas clases, que a día de hoxe dou clases na estrada, vou empezar a en Vedra, e don clases online, que eso sí que nunca estupendo. pensei. Clases online de palillo. Nunca pensei facer eso. Nunca. Tradición e tecnoloxía, tamén, Levo un mes, absolutamente. o sea, fai un mes, puxeme nunha rede social, empecé a facer directos e me dixeron, por favor, clases online. E eu, que difícil. Pero, bueno, teño aí a miña parexa, que é dos que está empujando hecho por atrás, que é de Santa Cruz de Ribadulla, e me dice sempre, veña pa diante, veña pa diante. Eu, mi madre, clases online, ostras, pois, levo un mes.
E Unha ben? pasada, ben. Que maravilla. Home, a Genial. cantidade de galegos que temos polo mundo adiante. Buah, non vos podedes imaginar. Xente de Camariñas, xa descendentes de galegos. Sí. Sobre todo se na están parte- interesados en aprender a palillar, pois mira que boa opción. E además non é iso, eu sempre digo que as redes sociales é unha ventana ao mundo, non? Sinceramente, cando fago directos en TikTok, bueno, nas redes sociales, non vos podedes imaginar o que lle gusta a xente. Pois o quen anda aí tamén unha ventana ao Tes mundo. alumnos de América, E imos ver Tiña algunha das Tiña algún propostas. lejano, tiña algún lejano. Sí. E algún señor, escoitade, non solamente mulleres, hai homes que tamén se interesan a día de hoxe por saber palillar, e me encanta, de Claro que verdade. sí, claro. Creo que todo o mundo debería arrimar un pouquiño a saber o que é artesanía. Homes e mulleres, que caras. Sí, sí. Verdad? Pois sí. Ben, pois imos ver algunha das propostas que nos trae hoxe Josefina, da man de dúas modelos de excepción, así que comece o desfile e nos vas comentando, Josefina. Ok. Veña, imos. A ver a primeira proposta. Pues ahí vemos a Lola, guapísima. Un aplauso, por favor, para Lola. Que guapa. Un vestido que é unha auténtica xoia, cheo de máis de Que guapa reminiscencias vai, Lola. mariñas, ¿no? Mariñas, un vestido. Paséate por aí, mira, que te vexan, que te vexan. A 80 anos Que e fixo vende 80 anos. Sí, sí, señor. Sí? Que maravilla. Mira, qué guapa. ¿Qué nos podes contar desta peza, Fina? Bueno, pois é un vestido de guiño. É un vestido de guiño pintado a man co cabo vilán, o noso cabo vilán. Ai, o faro vilán. Sí, puxenlle unhas pezas en encaixe alambradas, porque o vestido chamase o encaixe en movimiento. para que te vexan É o ben, vestido de mar que presentei en Ole. Artesanía de Galicia. A premios Artesanía de Galicia. Qué bonito. E que ven o modelo a Lola, ¿eh? Que ven o modelo a Lola, Muy sí, bien, señor. Lola. Pero Claro que temos máis o modelo é propostas. importante, pero ten que haber artesanía. Hola, o que por aí ven. Mira Ay, qué maravilla Tere. estoy viendo. Que guapa, Qué guapa, por favor. Por aquí. Acompaña a Tere ti tamén, aí, veña. Mira que Bueno, parellaza. Tere, xa iba lucindo ahora, Isto unha que é, voltiña, Josefina? Tere, con Este é o chulería. vestido do Bosque Encantado. Eu sempre Mira aí digo a a todo o cámara, mundo con que na vida hai complicacións, pero a magia existe e cando tes algún problema hai que tirar para diante, hai que seguir para diante e hai que demostrar ao mundo que a magia, o querer, o poder, pódese. Este vestido vai en relación a isto. O Qué vestido do bonito. Bosque Encantado. Mira, Bosque cantos encantado. brilos, qué chulada. Encantados estamos nós, Josefina, de Eu terte tamén. con nós esta tarde e poder gozar destas maravillas que estás facendo no teu taller, nas túas clases como grandísima artista que eres. Sí, señor. Camariñana, palilleira. claro. Eu tamén estou moi agradecida de que me chamarades para poder enseñar ao mundo que o encaixe de Camariñas vale para moito, vale? Eu entendo que é complicado, é caro, pero son pezas únicas, exclusivas que sabes que nadie vai ter. É artesanía pura, Pues claro que sí. sí. Pois un forte aplauso para estas propostas, para estas modelos e para estas artistazas, sí, señor. Que ben desfilar a Lola, Verdad Tere, que sí, mira, Que moi maravilla, ben. sí, señor. Hai que controlar as que marchan cos vestidos postos para casa, Están guapísimas. Ben, pois moitísimas grazas, José. Podo saludar un momento? Xa que Sí, estou veña, aquí? dalle. Vou saludar as miñas fillas Carlota e Natalia, o meu xenro, a miña parexa Luís, que me apoian todo, a miña familia, o meu pobo de Camariñas e a miña sobrinha Idaira. Un bico enorme. Pois bicos Pues moi para ben, todos. claro queden que todos sí. bicados, sí, señor.